Tal como están benvidos? case en tempo para descansar despois do partido do pasado venres, o Santiago Futsal ten de novo xornada de liga mañá na casa do Montesinos Jumilla, un equipo de Murcia que é novo na categoría. Santi Valladares sabe que vai ser un partido un pouco incógnita, pero ten claro que non quere repetir a primeira parte do anterior partido. La falta de, digamos, de mucha información sobre ellos, eso es unha adversidade tamén, eh? desconocimiento de algunos juegos de rival, eso no es bueno, ¿no? Eh, aunque tengamos partidos de ellos, no, no es un equipo conocido como el Barça, en donde ya el grado de motivación tiene que ser disti distinto. Nosotros tenemos que motivarnos desde el punto de vista de la mejora colectiva, ¿no? El otro día volvimos a hacer cosas mal, muy mal, y no podemos estar no podemos estar fluctuando así de esa forma. O sea, nos gusta una primera parte que no damos tres pares seguidos, a tener una segunda parte meter seis goles. Es decir, ni Arre ni Xio, vamos a ir vamos a ir na forma constante. ¿no? Yo creo que eso es lo que no podemos volver a repetir ya nunca más. Outros errores sí, pero esos ya no más. Imos agora de no mundo da caza e para iso acompáñanos aquí no plató o presidente da Federación Galega, Javier Noveira. Javier, benvido, que tal? Hola, aquí estamos. Boa, Moi boas, imos comezar porque tardes eh, esta, este próximo domingo comeza xa a temporada de, de caza menor e non sei que expectativas hai desta temporada porque hai que ter en conta que moita, moitos cazadores se pasaron a caza maior por diversas cuestións como se presenta a temporada? Bueno, aquí podríamos utilizar aquel, aquilo que dio refrareiro que cada un fala da feira según lle vai nela, non? Entonces, cando se fala de caza, pois pues, eh, non se pode xeralizar, non se pode dicir que, que moi ben, que moi mal, que, bueno, hai que cada tecor recolle un pouco os frutos do, do que traballou e da xestión que fixo durante todo o ano. E mesmo tamén hai factores que, que influyen, aínda que se faga un traballo excelente, factores externos que poden levar ao traste un, un unha gran laboura feita en todo o ano. Non? E, as especies reiñas de caza en Galicia, de caza menor, son o coello e a perdiz a perdiz é eh, bueno, pues unha especie que, que cada vez o hábitat eh, que, que se está xerando en Galicia lle é menos, eh, menos favorable. Entón, bueno, o que se fai é cazar bastantes perdices de, de repoboación. Eh, Margantes, ainda quedan algunhas perdices de, de bravas, non perdices autóctonas, pero en lugares moi escollidos da xeografía galega. Eh, e, eh, bueno, en cuanto ao coello, que é outra especie que, que máis se caza en Galicia, probablemente a especie de caza menor que máis se caza en Galicia de forma eh, cuantitativa, eh, pois ten uns problemas importantes, como son as enfermidades que lle atacan, a neumonía hemorágico vírica, dende fai dúas décadas, e a mesomatose de dende fai tres ou cuatro décadas. Non? Entón, ou quizás cinco. Non? Entón, eh, temos que decir que este ano no coello, afectaron bastante a, tanto a neumonía como a mesomatose e as, eh, a veces a, as poboacións de coello que si se nota un pouquinho esa regeneración dende un punto bastante fondo que tocou fai unha década ou década e media eh, xa un pouquinho esa, esa recuperación pero bueno, as enfermedades según que zona eh, pois afectan e, e deixan un pouco máis diasmada eh, Teremos que esperar obviamente aos primeiros minutos de xogo para poder eh, analizar o que o que a, o que a caza. Ainda que, bueno, unha xornada de caza hai que avaliála ao final da, da mesma, non? O mesmo que unha temporada de, de outros deportes, de fútbol, de balonmano, de baloncesto, hai que avaluála cando, remata e mirar se, se, se conqueriron os objetivos. Na caza hai un objetivo que si xa se conquire de, de inicio, que é o objetivo de, de, de pasalo ben, de divertirse, de estar cos amigos, de, bueno, de eso que xenera ese factor importante que ten a caza en Galicia, ese factor social, ese factor social moi arraigado que ten a caza en Galicia en xeral e no rural galego en particular. Precisamente, lle quería preguntar que, que aporta a nivel social e a nivel deportivo a práctica da caza? Bueno, a nivel social, a caza é unha actividade que, que, que en Galicia está moi extendida no rural galego. Non? Se si nos fosemos cans de extraer as cidades de, do que a xeografía galega, probablemente a caza sería a actividade deportiva máis practicada na nosa comunidade, non? Eh, non en van eh, practican a máis de, de ao arredor dos 50.000 dos 50.000 persoas en Galicia e 21.000 pois pertenecen ao Oseo da Federación de Caza, fal practican a, digamos como, como, como deporte, non? Eh, Iso significa, bueno, pois que, que aporta socialmente un contido moi moi importante. Eh, incluso se os tactificásemos por, por idades, eh, digamos que a actividade deportiva máis practicada na nosa comunidade a partir dos 65 anos pois podría ser a caza non? Eh, se ven é certo que non se practica en idades júnior moi pouquiño porque a propia legislación limita a practicar a caza a partir dos 16 anos por lo tanto esas edades júnior de 18 para baixo quedan limitadas a unha forquilla de 2 anos si que a, a niveles de, de idade avanzada pois se practica en unha actividade, e, pois unha actividade que exixe o que ti queiras dar, non? Se ti practicas un deporte colectivo como é o fútbol, como é o baloncesto, como pois digamos que tens que estar máis no rendimento do equipo, aínda que cada un esforzas o que pode, non? Un tipo de ligas de veteranos ou cousas desse tipo, pero o equipo exixe unha unha digamos, unha, un esforzo extra, non? Na caza cada un, pois, leva o seu ritmo e cada un practica, practica esforzase no que, no que posible. Iso dentro do, do componente social, non? dentro do componente deportivo, bueno, pois a Galicia tamén é deu grandes campeóns a caza, non? Eh, temos tido campeóns do mundo, campeóns de Europa, campeóns de España en varias modalidades, é, eh, temos incluso aquí, moi pertinho de Santiago, no Concello de Trazo, unha das mellores instalacións deportivas de percorridos de caza de España e de Europa, non? recoñecido por todos os tiradores como é a Sociedade Deportiva Río entón creo que tamén estamos a un, a un, alto nivel en, en, ese, en ese senso. ¿no? E dendo punto de vista económico, que decir, pois probablemente a caza eh, xa é a actividade económica no rural que, que máis diñeiro move, non? non digo que máis diñeiro xenera, porque o de xenerar xa é moito máis complicado, porque hai moitos factores de redor, pero sí que máis diñeiro que máis diñeiro move, non? no Congreso de Caza de Toledo, quedou demostrada que de a actividade de cinexética é a actividade que máis dinheiro move e que por, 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 enriba ten un complemento no tema turístico importante porque desenrolase nas épocas de turismo baixo, non? entonces mm. dá un realce especial ao que a, a caza, en España me refiero, pero a caza en Galicia pois pues, tamén ten ese componente, digamos, de, de lúdico interno, non? de que os propios galegos disfrutamos da caza en Galicia, non? e ten ese componente social de caza en Galicia para galegos. Non? Hai diversos problemas a amarse do que pasa coas especies, algúns problemas que, que rodean a práctica da caza, como pode ser, pensamos, ou cando vemos nos medios de comunicación, pois un animal que, que está involucrado nun accidente de tráfico, ou animais como o xabarín que desfai colleitas, iso como afecta a sociedade de, de cazadores? Como, como oh, se afecta a pues como reacción? Eu sempre no? digo que os cazadores, en ese senso, somos un remedio, non somos somos a solución, non somos o problema. Non? Os cazadores, eh, por exemplo, no caso de Xabaril, por dar un, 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 dato, cazamos o ano en torno aos 14 ou 15 mil exemplares. Imagínate o que podía ser a poboación de Xabariles e o desenrolo exponencial da propia, da propia poboación se non fora esa regulación que facemos os cazadores. Non? non, sempre vemos eh, mesmos accidentes de tráfico, eh, pois eh, se non, non houvese os cazadores ou se, non, se non cazadores habría que inventalos, non? Por qué? Porque habría que regular de alguna forma a especie, non? O xabaril é un animal que ao norte do río Douro do prácticamente non, non sufre de, pre, outra depredación que non sea, que non sea o home pode sufrir unha pequena predación polo lobo, pero o lobo, como todos sabemos, é un animal que está presente en lugares moi, moi determinados, eh, ainda que, bueno, a, a, población de lobos en, tanto en Galicia como, como na, en Castela León eh, a nivel europeo é unha, unha poboación moi significativa, pero, pero dentro deses parámetros de, de escasez, non, non é unha, unha, unha poboación como a do Xabaril que si sí está en todo Galicia, que si sí está en todo España, e que eu me atrevería a decir que está en toda Europa, non? Con un boom especial nos últimos 20 anos, e que, e que se si non somos os cazadores que somos quen de regulalos, que probablemente servimos de termómetro apretando máis ou apretando menos nas nosas capturas, pois eu creo que, que, que como ese, ese fin social que xa non recoñece tamén por outra parte o Parlamento Europeo é que xa esa discusión de caza sí, caza no, xa non existe, eh, podemos decir eh, como, pero sí que, que a caza é algo fundamental no equilibrio dun ecosistema, creo que iso que, que está fora de toda duda. Non? Falábamos antes de que comezou o domingo esa temporada moi esperada seguro por todos os cazadores de, de caza menor, pero tamén hai que decir que está a lei de caza de Galicia aí pendente, pronto tamén xa vai a ser tratada no Parlamento, está aprobado o proxecto pola, polo Consello da Xunta e a Federación fixo varias achegas tamén a, a esa lei. Non sei se nos podría resumir de alguna forma que, que punto consideran necesario cambiar. Non, non, non é sinxelo resumir unha lei con tanto articulado e con, e con tanta polémica, digamos, eh, en, en dúas palabras, pero sí que, bueno, cos, dous dos artigos fundamentais da, da, da lei son o, tema da responsabilidade patrimonial, o que acabamos de falar de, do, dos accidentes en carretera, quen é o culpable, non? Eh, ou quen asume a, a, a culpa, non? Eh, esa é eh, tamén os danos en cultivos. Non? Bueno, esa foi unha das grandes batallas da, da lei. A Federación de Caza, como, como ben dixen antes, parece nos que os cazadores somos a solución, non o problema. Eh, e non nos eximimos de responsabilidade cando, o accidente o provocamos nós directamente na acción de cazar. Se si digamos que o accidente se produzo nunha, nunha vía colindante onde está desarrollando unha cacería, é obvio, unha cacería colectiva, unha cacería de xabaril, é obvio que a propia acción pode empurrar o animal á carretera e aí si non somos responsables e non, non, non eludimos esa responsabilidade. Pero tamén é obvio que se o accidente se produce un día calquera do ano, un día que non hai cacería, un día que non, que non ten nada que ver con, con esa acción directa de caza colectiva, pois os cazadores non temos culpa máis ben somos a solución a que non haxa máis, non? Entón non é xusto que, que paguemos nos ese, esa defeita. non? Por tanto ese é unha, foi unha das, dos cabos de batalla. Creo, creo que conseguimos dentro do que cabe unha, unha redacción moi próxima a que nos propuñamos eh, nesses artigos. e outras son as zonas de seguridade, a compatibilidade das actividades que se poden desenrolar, desenrolar no monte. Non? E tamén creo que iso xerou na lei do, do 97, unha inseguridade jurídica importante e que agora, pois, é, o noso desexo é que quede resolto dunha vez por todas, que dunha vez por todas se sepa que é unha zona de seguridade e eh, onde se pode e non se pode cazar. Esa é a idea, e creo que ser dos artigos, máis ou menos, a redacción, pois, quedou, se non satisfactoria un 100%, por porque iso é moi difícil nunha negociación, si, a, eu teria me dicir con 80% ou 85%, pois, si que conseguimos... Eh, Que, que polo menos facer entrar en razón a, a, o legislador. Non? Eh, agora eh, falta o trámite parlamentario. Mm, temos feito tamén algunha chega a, a nivel parlamentario, como son temas, de, bueno, xa temas máis técnicos de, de, de zonas de, de caza... Eh, non de caza intensiva tamén en algúnas pero sobre todo nas proteccións cinéticas comerciais, para que queden acotadas dunha forma especial dentro do que son en os límites dos, da caza social. Non? Eu creo que debemos facer esa distinción e que debemos, bueno, pois, pues, por exemplo, no tema da caza maior, evitar que as especies que se tran de fora, especies que, que, bueno, que, teñen, que teñen que ter unha seguridad eh, en cuanto a temas de sanitarios e veterinarios, eh, en cuanto a temas de, de pureza de, de xenética, que bueno que estén o máis aíllas posible dentro do que é o territorio, ¿no? Pois pues unha última cuestión antes de que se nos remate xa o tempo porque tamén a raíz dos incendios forestais que houve este verán tamén se, se puxo no punto de mira os cazadores e non sei se, se, se entenden vostedes por, por que se, se bota esa Oja. culpa a cazadores e cal é a súa defensa neste eu, tema Eu probo o símil do punto de mira pero eu creo que máis que xa no punto de mira se nos puxo na cruceta exactamente non? dicindo algún artículo de algún, de algún periódico autonómico que cazadores e gandeiros sen responsables de algún incendio determinado. Dende logo, dende, dende o cultivo de cazores negamos a maior, e negamos a maior por unha cuestión obvia, non? Porque eh o, o lume o único que fai aos cazores eh, facernos mal, non? Primeiro, por unha cuestión de egoísmo, destrui o hábitat, é un hábitat mal conservado, é un hábitat que non dá rendimento cinexético. Por lo tanto, dende ese punto de vista xa temos que estar completamente en frente do do que son os os lumes, non? Despois, a propia legislación proíbe cazar en terrenos queimados durante tres anos a gas que haxa bueno, pois pues unha medida especial que estome por parte da Consellería de Medio Ambiente cun informe favorable da Consellería de Medio Rural o sea que, que levan uns trámites no cual non se pode facer ningún tipo de xestión cinexética e ningún tipo de aproveitamento cinexético. Por lo tanto, non ten sentido queimar a miña casa para que logo non a poida utilizar. Non? eh en terceiro lugar porque da propia filosofía de da imensidade dos cazadores eu defino ao cazador do do século XXI como aquel que que coida a natureza e eh, aproveita de forma racional e as eh e a digamos a, a ama incluso chega chega aí altrála non Un cazador ou unha persoa que que ten moita relación co co medio ambiente chega a, a querer ao medio ambiente que, que, que bueno que, que ve destruílo eh, o lume como decía a miña boa o ladrón roubo e máis deixa pero o lume é peor con o ladrón leva todo non entón eu creo que aí que, que temos que te, todo estar concienciados e non é unha conciencia só do, dos cazadores sen unha conciencia da sociedade galega non eu creo que o día cos, cos galegos eh, teñamos esa conciencia de que de que lume non de ninguna maneira será ese día que ganemos a batalla o lume porque senón sempre que, que, que socialmente non digo que apoyemos pero sí que, que, que miremos para outro lado pois non somos capaces de llegar a esa batalla o lume e, eh, eh, temos que puñarnos en frente hai moitas formas de gestionar eh, o propio monte pode ser a, a través de queimas controladas pode ser a, a través de, de moitísimas eh, armas que se poden utilizar eh, e non en incendios incontrolados que, que, bueno, que non hai forma de... que fan un dano irreparable desde un punto de vista ecolóxico, desde un punto de vista eh, social e desde un punto de vista eh, digamos medioambiental o lume é unha lacra é un, é un terrorismo natural, me parece, vamos. Bueno, pois pues, imos deixalo aquí e quedan nos ainda temas pero agardámolo nunha próxima visita así tamén no, nos vai contando como vai a, a temporada agardemos que comece ben o próximo domingo e moitísimas grazas Estaremos por estar aquí o vosso dispor e eh, dos vosos eh, seguidores Graciñas e nos deixámolo aquí, mañá voltamos como sempre con máis deportes Graciñas por atendernos